Bueno, benvidos a todos, boas tardes. Damos entonces comenzo ao pleno extraordinario do día 30 de setembro, que contén o seguinte orden do día. Primeiro, aprobación da apertura do expediente de licitación do contrato de axuda a domicilio, dependencia, libre concorrencia polo procedimento aberto, tramitación ordinaria con multiplicidade de criterios de adxudicación suxeito á regulación armonizada. Segundo punto, aprobación da apertura do expediente de licitación do contrato para a construción dun campo de fútbol de herba artificial no actual campo de fútbol de As Carrelas. Vou ler a proposta da alcaldía. Germán Aurelio García Villares, alcalde do Concello de Viana do Bolo, propón a apertura do expediente de licitación do contrato de axuda a domicilio, dependencia e libre concorrencia polo procedimento aberto, tramitación ordinaria con multiplicidade de criterios de adxudicación suxeito á regulación armonizada. Damoslle a palabra aos grupos da oposición. Venga, primeiro, sí. Nós estamos de acordo en abrir o expediente e non temos máis nada que comentar. Damoslle a palabra ao grupo do Partido Popular. Moi ben, gracias. Vamos a ver, nós non temos problema ningún en licitar, o único que queremos vamos a votar a favor, esa é a primeira cousa. Pero nós cando viñamos a mirar o pleno, que veu unha concejala, non tiñamos o seu escrito nin o do secretario. Ao parecer, deuse hoxe, cando o primeiro que hai que facer é, cando se convoca un pleno, ter todo dentro da carpeta. Non sei se ao mellor foi un erro, foi un descuido ou que fora. Vamos a pasar por adiante, pero si me gustaría que mo dixera, porque sabía que o día que viñeron a mirar o pleno non estaba. Que cando se convoca, tan pronto se convoca o pleno, ten que ver todos os papeles dentro da carpeta do pleno. É así? Sí, sí. Estaba? Parece ser que estaba incompleto. Non estaba, bueno. Estaba, pero incompleto. Faltaba o informe completo pero non estaba do secretario interventor. Pero, por favor, non estaba dentro da carpeta. Faltaba un informe completo. Estaba parte do informe. Vale. Estaba o informe incompleto. Bueno, vale. O sea, que non estaba. Nós, cando viñamos a ler o expediente, non estaba o expediente. Tanto a súa resolución como a resolución ou o certificado do señor secretario. Vale, eu que se lle fago, agora queríalle facer unha pregunta, non vou entrar en máis detalles, que non o que queremos é sacar o expediente, por eso que o dixemos. Eu que se lle pregunto, isto que é iniciar o expediente ou é aprobar xa o expediente? No, vamos a ver. Isto, tal como acabo de ler, contestolle. Sí, claro. Como acabo de ler ahora, é apertura do expediente de licitación. Vamos a someter a aprobación para iniciar o expediente de licitación. O sea que é iniciar o expediente. Correcto. Entonces, en cuanto a documentación, ese toda preparada para presentar a licitación, probablemente na semana que ven, ou supoño que lunes, martes da semana que ven, se o secretario interventor ten toda a documentación necesaria, porque é moi complexa, entonces traeremos aquí ao que é aprobar a licitación. Isto é iniciar o expediente de licitación. Vale, é iniciar. Eu é para que todo o mundo sepa que é iniciar, o sea, non é aprobar. No, aprobar a licitación... Eu explico-me unha cousa, se todo o expediente estaba aí, incluso, bueno, xa non ven a ordenanza, que eso é igual, non veña, que xa se para máis tarde. Non pasaría nada. Pero claro, despois vexo unhas cantidades, hora a tarde, que veo a concejala, vexo unhas cantidades que non me concordan con nada, sinceramente. Pero vale, xa lle dixe con o noso voto, vai a ser a favor. Pero estamos iniciando, quero que a xente que sepa que estamos iniciando o expediente. É dicir, non o estamos aprobando, porque non pode ir ao boletín, nin pode ir a nada, hasta que se aprobe. Correcto. Vale, bueno, pues, por eso dice... O que vamos a votar é simplemente iniciar o expediente... Claro, Cando eu procedín a ler a proposta da alcaldía, dice literalmente a apertura do expediente de licitación. Vale. A apertura do expediente de licitación. Cando esté completa toda a documentación que falta que recabamos, entonces procederemos a un pleno extraordinario onde se tomarán outros acordos e entre eles é someterse a aprobación a licitación. Vale, probablemente será na semana que ven. Vale, se permite, eu non quero tampouco discutir, sabe que os plenos levos de outra maneira, non me gusta, pero se me deixa entrar, eso non me ven aquí, eso dixo vostede na miña pregunta. É así? Como non entendo? Claro que non ven aquí. Cando eu lle fixe unha pregunta foi cando usted me explicou eso. No, vamos a ver. Si usted colle o orden do día, dice, primeiro, a aprobación da apertura do expediente de licitación. Non dice a aprobación da licitación, dice apertura do expediente de licitación. Iso é o que dice o orden do día.
literalmente. Se usted interpreta literalmente o que pon aí, coincide, concorda perfectamente co que eu digo aquí na miña proposta. A apertura do expediente en licitación. A súa proposta non a vin, vale? Porque non estaba na orden do día. O sea, non estaba na carpeta do pleno. Estou dicindo que a aprobación da orden do día dice o mismo. A aprobación da apertura do expediente. Non dice que se traia aquí o expediente para autorizar xa o que é licitación. Dice que é unha apertura de expediente. Foi a pregunta que lle preguntei. Xa me contestou, perfecto. Nos vamos... Continúo. Perfecto. Entón, en cuanto este completo todo o expediente que fai falta toda a documentación recabada, pois apuraremos os plazos, e supoño que na semana que ven, lunes ou martes, convocaremos un pleno extraordinario, donde trairemos xa a licitación con toda a documentación pertinente. Moi ben. Pois procedemos entonces a votación. Sí, sí. Votos a favor? Votos en contra, nada. Voto e abstención, nada. Bien, el segundo punto do orden do día, que acabo xa de ler, e dice literalmente o mesmo. A aprobación da apertura do expediente de licitación do contrato para a construción dun campo de fútbol de herba artificial no actual campo de fútbol de Ascarelas. E a proposta desta alcaldía dice literalmente: propón, don Germán Aurelio García Vilarias, alcalde do Concello de Ana do Bolo, propón a aprobación da apertura do expediente de licitación do contrato para a construción dun campo de fútbol de herba artificial no actual campo de fútbol de Ascarelas. Damoslle a palabra ao Grupo de BNG. Non estamos de acordo con esa proposta de que se abra o expediente para licitar esa infraestructura. Vale, eu mesmo, a mí, bueno, perdón, que igual estou interrompindo. Non, xa acabei. Vale, eu mesmo, iniciar, nos, por suposto que tamén estamos de acordo, pero sigo repetindo, por favor, cando poñan a carpeta ao día, para que nos entendernos, eu non sei se bueno, esta xente sei que o sabe de sobra, pero poñanolo ali. Cando vai ao pleno, nos temos que ver o que vai no pleno. Eu ese escrito que usted ahora mismo está lendo, eu non o teño, nin o vin. Estamos tamén totalmente de acordo, non vamos a estar de acordo se luchamos por ele. Pero caramba, fan as cousas ben, simplemente eso. Vale, no expediente... Pode ser un erro, pode ser o que usted queira, pero caramba, pois diga, pois... non o sei, pois mira, pois... non o sei, unha cousa que non mo... De aí, chegamos aquí, oye, mira, que me equivoquei nesto, que non me puxen antes do ese, dou pola hora, lémolo, e xa está. Porque se vamos a votar a favor. Non sei se me comprende o que quero decir. Sí. Usted non comprende que eu iso tiña que ler antes. Vale. Pois con eso remato. Vostede o expediente tiño aberto arriba para consultar e faltaba documentación, estaba incompleta a documentación. Esos son todos os motivos por que temos que hacer pleno así e temos que convocar un pleno donde se vai a licitar. Ahora non é a licitación, é iniciar o expediente. E próximamente, na próxima semana, cando recabemos toda a documentación necesaria, posto que é un expediente moi complexo, sobre todo o SAF, moi complexo. Fai falta unha serie de documentación moi complexa. Está preparado, está todo feito. Perdón, non estaba feito nada. Está todo feito. Home, se queren yo teño un casa, Bueno, pues entonces... así te digo, así de claro. E se non falo con asistente social. Creo que o señor secretario falou con María Viqueira, que é quen preparou todo. Correcto. Vale, pues entonces é correcto, non este decir unhas cosas que non son. Pero o que está usted dicindo é que había un pliego de condicións. Claro, hai un pliego de condicións. Pero hai un pliego de condicións, se non lle gusta ese, faga o cambio. No, perdón un momentiño. O pliego de condicións existe e está perfectamente asumido pola alcaldía. Pero que para ese pliego de condicións simplemente é as condicións de tipo económico, de horas que van facer para a licitación. Pero a eso hai que adjuntar unha documentación moi complexa, que hai que recabar a información de moitos ámbitos, que non está completada nin estaba. Que ustedes tuveron un tempo durante 3 anos para sacar... Non. Podo continuar? Home, usted manda, Perdón, despois xa digo a palabra. Entonces, durante 3 anos, ustedes non sacaron a licitación e agora resulta que nós, que acabamos de tomar posesión, temos preparado prácticamente toda a documentación, faltan un par de documentos que é o que non nos permite sacar a licitación hasta a semana que ven, e botanos en cara eso, vale, perfecto, é perfectamente legal o que usted acaba de decir. Claro, voy a palabra, sí. Se me dá a palabra, é legal e é totalmente certo. E así o sabe todo o mundo. E incluso saben, por lo menos, xente técnica dos traballadores, porque saben que el viron e leeron toda a licitación, incluso a ordenanza. A ordenanza está no Concello, de aí non a levou naide. Aí está no Concello, que pasa que nos témola tamén, porque collimos unha copia, tamén a temos. Está preparada, que non estamos falando do segundo punto e pasamos ao primeiro, que é o mismo. Ora,
Se usted quere sacar a foto que fixe usted, perfecto, que usted é quen manda ahora mismo. Non temos nada que medir, estamos dicindo ademais que votamos a favor, é que vamos a votar a favor, que vamos a discutir. E non me discuta unha cousa de que non estaba preparada, non? Que haxa problemas de personal de outra cousa, vale, entendo, tamén nos opinamos, Pero vamos a ver, eu repito, se usted tiña aprobada e preparada toda a documentación, por que non o sacou a licitación durante 3 anos? Porque vou a decir por o siguiente, porque non tiñamos presupostos, e dixémoslle 50.000 veces. Perfecto. Vale, e agora temos presupostos, igual que para o campo de fútbol, como lle dixen o mismo, non saca o campo de fútbol mentre non saque o outro. Este sabía que había un compromiso directo para sacar o campo de fútbol sempre que se sacara o SAF. E falámoslo personalmente. Pero non, é que falamos personalmente. Eu, cando digo unha cousa, digo o que dixen, non me olvido, sinceramente. E usted ten que saber porque falei con vostede. Hermano. Podo respostar? Home, se usted, como non vai a poder ser? Vale, non, digo sí, terminou. Vamos a ver. Usted está simplemente votando outra vez enriba man de algo que era unha falacia, que era simplemente, como non había orzamento, non se podía facer nada desas dúas cousas, nin campo de fútbol, nin o SAF. Durante o ano 2023, durante o ano 2023, usted gozou de maioría absoluta e tiña presupostos e non o sacou a licitación. Durante estes anos non o sacou a licitación, argumentando que non tiña orzamentos. Pois ben, fai 2 meses que aprobaron os orzamentos e non se sacou a licitación, nin o campo de fútbol, nin o SAF. E nós levamos 15 días con este goberno e temos esperado a toda a documentación para o lunes, martes da semana que ven preparar un pleno extraordinario sacando xa a licitación, porque faltaba documentación. Unha cousa é ter o pliego de licitacións que as condicións económicas e outra cousa é recabar toda a información e preparar todas as partidas orzamentarias que hai que ter, toda a previsión. E iso é que estaba sin preparar, porque se estuvera preparado, non dudo de que vostede, con todo o cariño que lle ten a sacar o tema do SAF, o hubiera sacado fai 2 meses, pero non o sacou. E nós, en 2 semanas, témolo preparado para a semana que ven sacar a licitación. Logo, entonces, usted non nos bota en cara a nós de que en 15 días non sacamos a licitación e argumentando de que usted tiñan todo preparado, porque se tiñan todo preparado, non sei que fixeron para non sacar a licitación logo de 2 meses aprobados os orzamentos. Xa non vamos a falar de outro tema, do ano 23. Vamos a falar de 2 anos onde que usted, argumentando que non había orzamentos, non se licitou o SAF. Vamos a deixalo, non nos retrotraeremos máis atrás, vamos á aprobación dos orzamentos. Foron aprobados fai aproximadamente 2 meses. Vostede non sacou a licitación. Se era tan urgente, podía haberlo sacado. Nos, ahora, en 15 días, temos preparado toda a documentación a expensas dun papel que é indispensable, é imprescindible para poder sacalo. E o lunes ou martes sacamos a licitación. Se o sacamos o lunes ou martes, terá que reconocer que en 3 semanas hemos conseguido o que usted non conseguiu en 3 anos. Podo? Sí. Vale. Vamos a ver, usted quere ter sempre razón. A ver, que lla quita. Non vamos a discutir un pleno, non é para discutir unha cosa que outra. É dicir o que hai. E a xente sabe o que hai. E xa lle digo, os técnicos saben o que hai. Simplemente, pois saque xa se quere mañá outra vez, pero non me traiga este pleno, tráigame. Non vamos a iniciar, vámoslo a aprobar. E xa está. E non me mezcle el campo de fútbol co outro, porque non ten nada que ver. Pois usted sabía que o campo de fútbol non iba a ir adiante se non sale primeiro o SAF. E non teño nada máis que decir. Se non vai o SAF antes, o campo de fútbol non iba adiante. Pero por qué? Porque non. Porque o dixo 50.000 veces que non. Por qué? Porque para min é moito máis importante os traballadores e a xente maior o campo de fútbol. Porque están xugando en terra, están xugando noutra cousa e creo que é máis importante pois ter regulado o outro. Pero eu quería que me aclarara usted, despois desta explicación, que relación ten? Pero se está haciendo usted, se está cambiando dun punto para outro, hombre. Son dos puntos diferentes. Estou dicindo que usted está dicindo que un está condicionado a outro, pero vamos a ver. Para mí, pero que terá que ver o campo de fútbol, que eso son unhas achegas que fai a Diputación e unha aportación só de 50.000 euros do Concello, con un problema do SAF, que é o problema máis importante, que o único que ten que ter son partidas orzamentarias en orzamentos aprobados neste pleno por vostede fai 2 meses. Esa partida orzamentaria está aí. Que ten que ver unha cousa co campo de fútbol que non depende para nada dos cartos do Concello de Viana? Para nada. Por tanto, non son cousas que hai que mezclar. Evidentemente, as dúas cousas son importantes. O SAF, por suposto, que é máis importante, pero non vai para hecho a ninguna outra proposta. É independiente, pero requiere unha documentación moi complexa,
porque se está xugando cunha cantidad de cuartos moi importante e esta documentación ten que estar completa. E como nos falta algún papel dese expediente... Podeme decir que papeles, por favor? Ese papel é unha recabación dun informe e ten que ir á Unión Europea. Informe de? Ten que ir tamén á Unión Europea. Sí. Claro. Sí, faltanos un informe para poder... Me parece que está hasta o de inspección, que é o que ten que ir, está preparado. No, que falta toda esa documentación que lle estou dicindo. Bueno, eso non. Pero bueno, se estuvera preparado, por que non o sacou usted licitación? Pero non saquei porque non me deu tempo. Ai, a nos tardamos tempo en 2 semanas. Vamos a ver, 2 semanas. Oye, escoítame unha cousa. 2 semanas nos tiñamos secretario. Nos tiñamos... Sí, tú eres un secretario. No, tuvemos un secretario cando se foi do pleno, que no, discúlpeme, non estaba nin o señor que está ahora mismo. Tuvo que vir un da Diputación, Non é certo, perdón. Hombre, estaba o señor que está ahora acompañado dun da Diputación. No, eso foi no pleno, no. No pleno que hubo extraordinario. No, bueno, é igual, Germán, é igual. No xa lle digo que vamos a aprobarlo tamén, non vamos a empezar en discusión, non estaba. Cando foi os presupostos non estaba, por favor, está grabado, está aí. Pero usted está dicindo que non fai 2 meses que hai un secretario no Concello de Viana. Pero vamos a ver, pero usted por que me está dicindo, non fai máis ou menos, vamos a ver. Nós tuvemos, creo que o pleno foi en o 8 de xulio máis ou menos, non estaba o señor secretario. Estaba vostede, podeme contestar? Os 10 días estaba o señor secretario. No, 8 non. Vale. Pero os 10 días estaba contratado o secretario. Vale, venga. Estaba contratado o secretario sacado de licitación. Vale. Cando foron aprobados os presupostos? 8 de xulio. No. No, usted estaba de vacacións, sabrá cando estaba. Non. Por eso sabe, claro. Vamos a ver, ¿cuántos días quedan despois? ¿Cuántos días para as delegacións e para demais? Pero vamos a ver, ¿cuántos días? Se un pleno, eu penso que non é para discutir. Eu sei que o seu portavoz sabe exactamente o que estou dicindo. Seino. El sabe que perfectamente ten que estar, porque pode haber alegacións, ten que ser 20 días, ten que estar, etcétera. Entonces, cando quedan, é o 5 de agosto, me parece mentalmente, o 5 de agosto cando ten que estar. Do 5 de agosto é cando se pode levar. Vale? Home, claro, vale, yo no medio dos lumes meto todo o demais. Bueno, si... Non teño nada máis que decir, xa sei que estamos en minoría, eu asumo a minoría. O único que lle digo que isto é unha chapuza. O primeiro que temos que ter xa de principio é na carpeta. Eu cando vou ver, mire, vostede, vou dicir unha cousa, se me disculpa, con permiso do señor alcalde, se me disculpa, se usted vai a ver unha carpeta, que nos fagamos unha carpeta que está incompleta, nulo. O primeiro que nos dan é nulo. Porque fan alegacións por todos lados, sí. Nada máis. Pode usted seguir, se quer someter a votación, someta como vostede. Sometemos a aprobación o segundo punto do día, non? Aprobación do expediente de licitación do contrato para a construción dun campo de fútbol de herba artificial no actual campo de fútbol das Carreras. Sometemos a aprobación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Alguna pregunta que quera facer? Bueno, estamos por rematado o pleno. Non é outro punto que tratar. Temos que dar por rematado o pleno cando sea ordinario. Se ustedes, como na última vez, queren facer preguntas ou que queira, porque non llevamos a facer preguntas. Tamén lle decía, podía decir ahora varias, pero non lles vou decir, porque non son... Creo que debe ser nun ordinario. Se o permite nun ordinario, nun extraordinario, non debe haber preguntas. Nin para nós, nin para o público. Vale, por nada, pois non as hai, non as sometemos a ninguna pregunta do público, está. Ahora, perfecto. Non quero seguir que fagan ilegalidades. Nada, non hai pregunta do público entonces. No, por mí non hai problema. No. Pero creo que se leva así. Perfecto, pois non as hai. Como é un pleno extraordinario, deixámoslo para o próximo pleno extraordinario, as preguntas.